ler un texto do verán de 2023 que está aínda sen publicar en ningún libro e que fai referencia a un espazo que me parecía moi suxestivo para contar unha historia de dúas personaxes. Os ollos da noite. 1. Vai acabadiña, xa non é o que era. O tempo achicouna. Son demasiados anos, custa levalos ao lombo. Lembro a primeira vez que a vin. Impresionante como era ela baixo o luar. Agora estáse consumindo, cada vez vai a menos. Chegará o día que non estará, só ficará o seu recordo. Gardeino en min coa mesma vontade de permanencia ca ela. 2. Uniunos a soidade e a noite. Foi doado dende o minuto cero. Sentou ao meu carón sen decir cousa. Gorecíame da vida naquel banco desfeito. Nunca pensei que alguén viñera a compartilo. O primeiro acompañábanos o silencio calado. Despois desterrámolo, con verbas miúdas e fondas. A superficialidade non vai con nós. Demos ben niso, tal cal, nos afectos. Non preguntou de onde viña, malia a cor da miña pel. Iso vale a vida, cando o saúdo é "de quen ves sendo?". Pero ela non precisa documentarse de quen non ten papeis. Coa súa ollada ve o esqueleto de soños que te aluma por dentro. Ten esa velencia e tantas outras. 3. Tampouco falamos de nós. Semellaba espiñento, demais. Comezou ela a conversa, intrigante. Aí a tes, resistindo o abandono, foi toda luz, un faro resplandecente, toda beleza arquitectónica e modernidade. Agora é unha fermosa ruína a piques de esborrallarse. Espectacular, malia ser unha víctima da historia do século XX. Triste porvir para a xoia de Dionisio Tenreiro e Peregrín Estellés. Púidome a curiosidade. Erguín a cabeza para vela. Eu, que non lembraba facer tal, e non volvín a agachala para falarmos. Só había unha referencia posible, a mansión en simbiose coa maleza. Chegoume ese engado para descubrila. Desanfeiando o tempo, escintilante baixo o luar, en liza coa voráxine vexetal, coa inmensa voracidade do lume, outro intruso reincidente de visita, manténdose en pé misteriosamente, dous ollos inmensos en fite dende o outeiro, outros dous respondéndolles ao meu carón. Tivera boa man na miña escolla. Era un dos seus postos de vixilancia. Tiña traza de velala atesourando imaxes. Facer a conta atrás do seu albaroque fúnebre. Rexistrar con fidelidade o proceso de acabación. Vello paraíso de privilexio, garda unha memoria terrible, por iso ninguén a quere salvar. A condea o seu servicio á causa, do esplendor a tobo do movimento, da multitude ao rosario de espectros. Ela non a abandonou. Míraa cunha tenrura doída, tamén cun aquel de desasosego, cunha inqueda teimosía na espreita. Souben o valor que lle daba por ese aceno. Non se acompaña a caída da paisaxe allea. A loita era a morte, a medida quen sobrevivía a quen. A aurora quédalle pouco. Rebórdame o peito ao dicilo. Percorre xa o camiño cara ao etéreo, en danza co eco de música de baile. Tras cruzar os inéditos arcos apuntados, verá de novo o lucernario e os mosaicos. Eu asento este seu legado. En breve serei a súa sucesora. Herdarei o cargo de vixía do Graxal. Insomne esqueleto escintilante na noite. Ela será unha luciña máis no firmamento. Serei os seus ollos fronte á súa eterna rival. A nosa cita nocturna perpetuarase para sempre, como Lila me chamo. De Cantos de Dor Liberdade, Voces Galegas por Palestina, que é unha obra que cede os seus dereitos a pro do beneficio das asociacións que colaboran co pobo palestino que está sufrindo un xenocidio na actualidade, xa leva moitos anos nesa situación, pero agora extremouse, vou ler un texto que se chama Diario de Traballo, no que quería, de alguma maneira, demostrar que nada é tan alleo como parece e que nada está tan lonxe que non poida chegar a nós. Tamén é un pouco unha maneira de afrontar que a historia é cíclica e que sempre somos as víctimas as mesmas. Entón, diario de traballo. Non busques a sombra detrás de min. Levo adentro. Suheir Hamad, Ruptura en racimo. Século XIX. Muller número 1, Maruxa. A contraluz transloce o teu corpo baixo a travesa dun alpendre. O pano de flores cuberto anoado no curuto. Tes a pel moura como a terra que te atravesa. Non hai bágoas abondas para ti. Non hai, muller, xustiza nin vinganza. A perda ten o nome que ti lle deches ao nacer. Eras case unha cativa daquela. A fame non sabe de nomes nin de prantos, non lles atopa sustancia. Colle o que precisa para manterse, sempre ten que levar á boca. O loito veu a salancada sobre fondo escuro para mudarche o pano, non a vida. Non hai mudanza posible, ni xustiza, nin vinganza. Século XX. Muller número 2, María. A contraluz debúllase o teu perfil ao pé dunha fiestra. O pano branco sobre branco anoado no pescozo. Ollas a cegas a rúa salvaxe. A máscara da vellez sucouta ás bravas. Non hai bágoas abondas para ti. Non hai, muller, xustiza nin vinganza. A perda ten o nome que ti escolliches cando naceu. Non houbo tempo para máis cariño. A barbarie non sabe de nomes nin de prantos, atragóase con eles. Prefire os números que medran exponencialmente. Non hai corpo do delito, nin sangue do meu sangue, só un mar de ausencia. Non hai esperanza posíbel, nin xustiza, nin vinganza. Século XXI. Muller número 3, Marian. A contraluz desdebúxaste envolta nun rebuiño de terra. Levidade de pano verde oliva, cabeza e pescozo cubertos. A túa silueta emerxe sobre as ruínas das tendas, esqueleto inhabitável do desterro. Non hai bágoas abondas para ti. Non hai, muller, xustiza nin vinganza. A perda ten o nome que ti lle puxeches ao nacer, ese detalle menor. O masacre non sabe de nomes nin de prantos, exerce na impunidade. Enterra viva a historia co seu relato mentres executa a memoria. Sosteste en pé, fogar de ti mesma, ter man de ti a rabia e a dor, sempre en feminino. Non hai mudanza posíbel, nin xustiza, nin vinganza. Coda, a xusticeira. A perda ten o seu nome, como puido ter o teu? Nada se me vai en coñecer as vítimas. Que parvada, escoller nomes para a perda, elexir, soleteando felicidade, a palabra xusta para nomear o que che vai ser arrebatado. Cativa forza do antropónimo, receptáculo absoluto do efímero. Digo cho eu, coa cabeza tamén cuberta dende a noite dos tempos, sempre en feminino, como a precariedade, a miseria, a barbarie, a fame, a impunidade. E si, son eu quen colga e descolga, tece e destece o ceo, a nai que o cobre de estrelas, coas súas puntadas irregulares. Son todo, reclámasme con ansia. Eu son, mírame ben, e soutra a muller cuberta, a que un día te fará libre.